Organización do Son do Camiño. Hola, Kim, que tal? Hola, que tal? Como está indo o Son do Camiño 2025? Pues a ver, a verdade é que unha vez que despexamos a choiva, que en Galicia xa sabemos que é arte, e cando que es descanse, que sexa, que non se nos encargamos de que, bueno, pues esto ao final acabe funcionando gracias ao público, ¿no? Que ao final, como sempre, fai esa aposta polo Son do Camiño de acudir en masa, como estamos a ver estos 3 días, 42.000 persoas, moita xente vinda fora de Galicia, máis un 42% da xente vende fora. Isto, bueno, pois enche non só Santiago, senón toda a comarca, pois está xerando un plan económico, a verdade, que é moi importante. E moi contentos, a verdade, un ano máis. É un festival no que traballan na montaxe máis de 900 persoas e durante o festival outras 1000. E, bueno, pois hai un dispositivo moi grande tamén, cata control. É todo para intentar conseguir que a xente marche contenta, volva un ano máis, non? É o gran segredo, é o que estamos a intentar facer, vamos. Estamos intentando botarvos unha man para o ano que ven. Traer algún grupo galego, penso que ganou Chanxugueiras, Fillas de Casandra, Mondra, Freddy Leis, artistas nacionais de toda índole e artistas internacionais tamén. Non hai ningún veto, ninguna liña roxa, vermella neste festival en cuestión de artistas e de estilos. Para nada, de feito actúan artistas galegos. Que pasa? Que ao final a grilla de artistas, bueno, temos que facer un cartel acorde tamén un pouco a expectativas non só do público local, tamén de fora. Entón, o que temos é, bueno, hai espazos para artistas emerxentes, para artistas de componentes femeninas, como vamos a ver ahora algúns delas, e, bueno, grandes cabezas de cartel. Que pasa? Que ao final tamén o que temos que conseguir é traballar en que o talento galego tamén sexa grande, estes poden ser cabezas de cartel. Hai que traballar no desarrollo dese talento para que industrialmente tamén estén aí, non estén solamente os artistas galegos tocando ás 4 ou 5 da tarde para moi pouca xente, co cual é o reto un pouco xa non é dos festivais, senón dos que tamén nos dedicamos a desarrollar as carreiras dos artistas, que eu tamén me dedico a eso, e que temos que traballar en conseguir que os grandes nomes pois tamén sexan galegos, non? 2026, sí. O Son do Camiño. Se dependera de ti, sí. A quen traerías? Así, hai moito traballo, moito que falar, pero artista, un galego que debería estar aquí no Son do Camiño. Bueno, creo que galegos moitos, a verdade, non? Eu creo que, bueno, hai xente... Mira, a mí me gusta, por exemplo, que encaixa un pouco tamén no cartel, xa estivo, a consagración de un Carlos Ares, me parece que é moi importante a carreira que está tendo e que é moi sólida. O mencionaron por aí, sí, o mencionado a xente. Creo que bueno, un artista galego que hai que está nese punto, está na boca de todo o mundo e hai que apoialo, por suposto. Falaba de Filla de Casandra. Eu creo que tamén habría que tamén posicionar ou intentar reposicionar a música tradicional, pero non para que estea ás 4 da tarde, como decía antes, senón que realmente pode ter un espazo real e todo isto. O sea, que hai que traballar moito no desarrollo de talento, porque os que nos toca a nós como organizadores de festivais, ao final temos que poñer artistas que vendan tickets, non? Entonces, ao final son sempre os mesmos. Se non poñemos os mesmos arriscamos con artistas máis novedosos, máis de desarrollo e tal, non vendemos tickets. De feito, a xente nos dice, ese cartel non vale nada. Entón, que fago? Traigo os de sempre ou traigo os outros, non? Pouco é unha contradición que a industria temos que ser capaces de darlle unha volta tamén a todo isto para que a proposta sexa constructiva e tamén sexa digna para os propios artistas, non? Echa a última aquí, que xa dixo que sigas aí. Se poidera estar aquí un artista internacional de relevancia, a quen che gustaría realmente que non estivera nestas 6 edicións? Internacional, grupo artístico. Bueno, a min particularmente creo que os Foo Fighters sería unha banda que realmente me parecía moi interesante, pero bueno, sabedes a miña tendencia tamén como pola música tamén iberoamericana, non? E dai calquera nome, non? Porque hai moitos nomes que realmente poderían estar perfectamente no Son do Camiño.
e non só da tendencia da música urbana.